5 anos e un mes de cadea por un delito de detención ilegal consumado e delito de agresión sexual en grau de tentativa. Esta é a pena que terá que cumprir o chicle polo rapto dunha moza en Boiro o 25 de decembro de 2017. Para a sección compostelana da Audiencia Provincial da Coruña, as probas que se presentaron no xuízo demostran que a intención de José Enrique Abuín era privar a denunciante da súa liberdade ambulatoria para collela, metela no coche e trasladala a algún lugar para agredila sexualmente. Na sentenza tamén desbotan o argumento da defensa. A súa intención non era roubarlle os cartos ou o móvil, senón que quería quitarlle o teléfono para que non puidera pedir axuda. Apuntan a que a entereza da vítima e a resistencia que opuxo ante o seu agresor foi o único que evitou que o chicle puidera materializar as súas intencións. Tamén a aparición dos dous mozos que auxiliaron, obrigando ao agresor a fuxir do lugar do crime. José Enrique Abuín tamén terá que aboar unha multa de 600 euros ou considerarlo culpable dun delito leve de lesións. Ademais, non poderá chegarse a menos de medio quilómetro da vítima nin ao seu domicilio ou comunicarse con ela por calquera medio durante 10 anos. En canto ás indemnizacións, terá que aboar a vítima máis de 11.500 euros por incapacidade temporal e secuelas. Esta pena de 5 anos de cadea é moi inferior a dos 15 anos e 10 meses que solicitaba a Fiscalía. No seu escrito, o tribunal recorda que os feitos xulgados son os ocorridos o 25 de decembro en Boiro, non os do ano 2005, cando a cuñada do chicle denunciouno por violación, ou os de agosto de 2016, referentes ao asasinato de Diana Quer, que aínda está a ser investigado.